Según un estudio encargado por el Ayuntamiento, en Santiago existen más de 3.000 plazas de alojamiento irregulares. Esto supone más de 700 pisos de uso turístico sin regularizar. En hoteles, porque es lo que conoces al final. Lo de los pisos creo que es así, yo lo desconozco un poco. Un hotel siempre. Bueno, porque me resulta mucho más cómodo. En un hotel. Las ofertas que suelen haber son eso, de hotel. Yo prefiero hotel. O impacto económico das vivendas irregulares ou ilegais de uso turístico na cidade ascenden alrededor de 8,5 millóns de euros ao ano. O precio medio por persoa e noite está alrededor de 19,75 euros por persoa e noite. O Concello que está a realizar unha expropiación encuberta das vivendas dos nosos veciños e o que debería de facer é facer estudos rigurosos, sacar as conclusións e en función diso tomar unha decisión que beneficiara aos nosos veciños. Nos pensamos que o que hai que buscar o termo medio. Non se trata de que todas as vivendas en Santiago se convirtan en vivendas de uso turístico, pero si se trata de ver verdadeiramente cales son os niveis de exixencia que temos que ter para esas vivendas e, dende logo, facilitar a aqueles que si queren regular a situación das mesmas que podan regulalas. Creo que o estudio que presentou o Concello de Santiago desde logo plantexa algunhas dúbidas cando menos metodolóxicas, non? O que non é bo para ninguén é a oferta ilegal de aloxamento, tanto porque crea unha competencia desleal como priva duns ingresos públicos en materia de impostos. Con labor inspectora e con posición de sancións, con campañas de sensibilización tanto para a veciñanza como para as persoas que nos visiten, unha aposta polo aluguer, por un plan de dinamización da vivenda baleira.